O Goberno de Boiro presenta uns orzamentos de máis de 21 millóns de euros, un documento ambicioso co que se busca continuar co crecemento do concello. Este xoves celebrase o pleno ordinario de Boiro e o Goberno local presentará a súa proposta de orzamento para este 2025. O concelleiro de Facenda, Luís Ruiz, precisou que este documento demorouse por dous cuestións: agardar o acordo na actualización de RPT, incluída nos presupostos, e a falta de orzamento a nivel estatal. Logo de engadir a partida correspondente a RPT no capítulo 1, o Executivo local non quiso demorar máis a súa presentación. En este exercicio, o orzamento ascende a 21.179.009 euros, case un 22% superior ao do pasado 2024. Esta subida ben provocada pola póliza de crédito que se vai a financiar a parte municipal na construcción, na rehabilitación da Casa de Cultura de aquí de Boiro. Parte da obra, como xa dixemos no pleno anterior, está subvencionada con fondos Next Generation, pero hai unha parte municipal que, con a póliza de crédito, pois facémoslle frente á parte do concello. Investimento municipal que alcanza os 2,7 millóns de euros. No referente aos ingresos, a Prudencia gaña e estímase unha cantidade aproximada de 200.000 euros, ao non coñecer aínda as transferencias que terá o Concello por parte do Estado. Ruiz tamén afondou nos gastos que contempla o documento. Primeiro, destacou o 1 millón de euros de aumento do capítulo 1 pola nova RPT. É sustancialmente diferencial comparado con se a comparamos cada ano pasado. E por outro lado tamén, por falar dos gastos que se modifican con respecto á anualidade interior, falar tamén do regalo que nos fixo a Xunta de Galicia ca nova taxa de lixo que subeu en máis de 230.000 euros o que Sogama lle cobra ao Concello de Boiro por o tratamento que nos fai do lixo. Sogama non é a única forma de tratar o lixo en Galicia, pero é a utilizada por un 80 e pico % dos concellos, e a Xunta de Galicia tuvo a ben regalarnos unha subida desta taxa que se eleva, como digo, máis de 230.000 euros. E para facerlle fronte, recordou que o Goberno local modificou o IBI, medida impulsada para cubrir en parte este gasto. O orzamento contempla tamén diferentes investimentos a realizar en todo o termo municipal. O máis importante, comenteina antes, era a rehabilitación integral que vamos a facer na Casa da Cultura de Boiro, un edificio que ten máis de 40 anos, que necesita xa de un arranxo por parte do Concello. Contamos con máis de 450.000 euros para arranxo de viais municipais, melloras no saneamento e no abastecemento contabilizadas en 200.000 euros, mellora no resto de edificacións públicas, porque hai máis centros culturales que hai que atender tamén instalacións deportivas, hai que atender os colexios, as instalacións educativas, e, para iso dedicamos máis de 350.000 euros. E é de salientar tamén unha partida que levamos este ano que é un pouco novedosa, que é dedicar máis de 280.000 euros á instalación de placas fotovoltaicas. Coas que se agarda obter un retorno económico, e precisou que a débeda sitúase no 22,62%. Seguimos baixando a débeda, unha débeda que atopamos no Concello polo 40 e pico % cando chegamos fai 6 anos, que temos agora no 22,62, e que temos a ilusión de seguir baixando nos próximos anos. Entendemos que este orzamento está feito con precaución, atendendo a todas as obrigas que ten que atender este Concello. O alcalde boirense, José Ramón Romero, afirmou que este orzamento engloba o proxecto de futuro que ten o Goberno local para o municipio. Afondou nos 3 eixos de traballo do Executivo para que Boiro siga medrando: formación e emprego, aumento do chan industrial e vivenda. Romero precisou que estes ámbitos recóllense no orzamento para que Boiro siga medrando e fixo fincapé nunha nova iniciativa. Estou falando do plan parcial de Barraña, onde está previsto que se construan máis de 900 vivendas e que pode ser un punto novo de inflexión para este pobo. Dende o Goberno de Boiro, concretamente nesa zona se van a crear 904 vivendas, para ser máis exactos. Dende o Goberno de Boiro afrontamos esta etapa concienciados de que temos que contribuir ao crecemento do noso pobo, como xa se dixo, pero, como dicía o Tenente Alcalde, dende a ambición
pero tamén desde a prudencia, non? Proxecto que agarda se poida comezar a desenvolver neste 2025. Antes de que acabe o ano, vamos a intentar que salgaise adiante o proxecto de urbanización do plan parcial de Barraña para poñer xa en marcha a creación desas 4 vivendas. Con isto, que vamos a conseguir con esos 3 eixos? Pois o que acabamos, un maior crecemento e que seamos un referente como concello en crecemento a nivel provincial e, como non, a nivel autonómico. E afirmou que este orzamento está elaborado para conseguir un crecemento sostible e mellorar a vida dos veciños. Este xoves, a Corporación Boirense debaterá a aprobación inicial deste presuposto para o 2025.